O meu traballo en Adega Corisca consiste un pouco pois, na organización total de, do que supón ter un viñedo propio e de levar tamén a venta do meu producto. O que máis me satisface é estar no campo. O que máis me gusta, o que me parece que é moito máis enriquecedor, e traballar coa túas mans é moi agradecido. O traballo que quizáis me resulte máis a veces complicado o é como vendelo, non? Me gusta facer o que fago, pero a veces considero que o saber vendelo tamén é un arte do que a mellor eu pois, non son tan experta como outra xente que saleva isto nas venas, non? Que hai moitísimas mulleres no mundo no viño, tanto na faceta de enoloxía, como na faceta de viticultoras, como na faceta de empresarias, non? Ao día de hoxe, creo que o equilibrio está bastante logrado. O produto local, ademais de afianzar a xente no rural, é super agradecido, porque a mí me fai moita ilusión cando o meu veciño valora o meu produto.